Ola, son Samuel Grela Xoani, do Cepiviaño Pequeno, e neste vídeo vamos a falar do libro Cando petan na porta pola noite, de Xavier Pé do Campo. Neste libro contanse 4 historias. A primeira delas chámase O espello do viaxeiro. Trata dun señor que foi facer unha viaxe e tivo que pasar a noite na casa dun ferreiro. Beberon os dous e tiveron un pequeno problema. A seguinte historia chámase O Fornadas e sucede nunha aldea. Na aldea había unha señora maior que lle caía mal a todo o mundo porque lle facía mal a moita xente. E 3 rapaces, para que lle parara de facer mal a xente a señora maior, foron á súa casa e deronlle unha malleira. A señora maior morreu e despois a un dos 3 rapaces aparecíaselle. Atormentouno durante bastante tempo. A seguinte historia chámase A Luva. Trata dun rapaz que era moi guapo e gustáballe a todas as rapazas da aldea, non? Entón quedou de casarse con unha rapaza, pero ao final casouse con outra. A primeira rapaza que se iba a casar, que ao final non se casou, pois suicidouse porque o home non se casou con ela. E entón enterrouse nun sitio que non era o cementerio, porque no cementerio ao suicidarse non se podía enterrar. Os lobos dunha vez baixaron á aldea e escavaron na tumba e comeron o cadáver. A última historia chámase O Compremortes. Trata de un señor ao que lle chegaban moitas cartas que lle dicían que o 3 de febreiro que iba a morrer e non lle dicían de que ano. El deixou toda a súa vida atrás e cambiou de residencia todo para intentar que non lle pasara nada. E ao final non vos podo dicir se lle pasou algo ou non, pois senón desvelovos o final da historia. O autor deste libro é Xavier Pé do Campo, que naceu o 5 de abril de 1946 e morreu o 26 de xuño de 2018. Xavier Pé do Campo, en 1955, recibiu o Premio Nacional de Literatura Xuvenil e Infantil. Xavier escribiu obras como O País Atormentado, A Illa de todas as illas ou O Pintor Cego.